non coñece unha neste país desta envergadura, polo tanto, creo que somos os primeiros en realizar unha operación antidroga tan importante. Tralo acto de recoñecemento, os axentes pobrenses amosaron a súa gratitude e satisfacción por ter contribuído a desartellar este grupo criminal e sacar da rúa tanta cantidade de droga, evitando o seu consumo. Satisfacción a doble porque, grazas a Deus, están todos en prisión. Posiblemente sean todos condenados, entón a satisfacción é moi boa. E sacar tanta cocaína da vía pública e que non o consuman os mozos e mozas, pois é moi satisfactorio para nós, sí. As pescudas desenvolvidas ao longo de varios días foron determinantes para poder interceptar o alixo de droga. Parte del mentres era trasladado por terra tras a descarga e o resto agochado nas inmediacións da praia. Na detención dos 3 tripulantes do narco submarino tivo tamén moito que ver a colaboración cidadá, posto que foron moitas as chamadas de veciños alertando da presenza de 3 individuos coas vestimentas molladas facéndose pasar por peregrinos que realizaban un camiño de Santiago. Foi clave a operación Granada na detención dos colombianos. Nas pesquisas que se fixeron para topar a droga, eso foi todo, foron pesquisas policiales e un traballo policial, sobre todo da Policía Local da Pobra. As indagacións foron boas e demos co alixo, eso é importante. A pesar do gran valor amosado, Marco recoñece os momentos de medo vividos ante o perigo que supón a gran exposición dos axentes locais coñecidos entre os delincuentes. Aínda así, asumir este risco pagou a pena polo seu deber de servizo público. Hai momentos que hai medo personal e familiar, por iso lle digo, os delincuentes son da zona, tanto do Sanlés como do Barbance, e aquí todo o mundo nos coñece, pero é o noso traballo, entonces debémonos a eso.